A 10ª edición do Ponte de Tapas arranca pisando forte. Moitos establecementos xa venderon nunha semana máis de 1000 tapas. Sí, moi ben, nos superamos as 1000 tapas onte, entón, bueno, en menos dunha semana, bueno, la verdad que estamos moi contentos, sempre ten boa aceptación, pero, bueno, arrancou con moita forza este ano. Neste concurso, no que participan 52 establecementos da cidade, podemos atoparnos de todo un pouco. Nos o que facemos é un arroz de algas, vale, que é o soporte da tapa. Sobre este vai, digamos, a protagonista da tapa, que é unha vieira fumada. Facemos unha emulsión de erizo e tomate doble. Pomos unhas hueviñas de pez volador e de wasabi por darlle un punto picante, co coral de avieira, porque nos gusta aproveitar todos os produtos que temos. Facemos unha sal, que é o que condimentamos por riba. A facer a modo de pan, pomos tamén un crujiente de arroz, co mesmo arroz. Deshidratámolo, freímolo para que faga un pouco a modo de pan, de poder comer a tapa. E con alga, para seguir co tema, pois facemos un crujiente de alga codium, alga percebe, que freímos en tempura e deshidratamos para que teña aí un punto en riba de sabor a mar moi potente. E o mojama, como sabedes, ten un punto bastante salgado, entonces intentamos suavizarlo un pouquiño cun falso alioli que facemos, ao que añadimos olivas e tomate, un poquinho de tomate, entonces queda un poquinho máis suaviño, e non lle poñemos nada de sal, porque a mojama xa ten ese punto que falábamos antes, e despois vai todo sobre unha base dunha tortilla de millo que forneamos previamente. Pois nesta edición ofertamos pois algo tradicional, pero bueno, como eu vou de mar cocido, fusionámoslo un pouco con cogumelos, non, da temporada e demais. Entón o que fixemos foi unificar os dous sabores, de mar e, digamos, de montaña. Pensamos no boi, bueno, porque é laborioso, pero ao final o resultado final é unha fusión de sabores moi característica, bueno, no que queremos é darlle a xente un produto de temporada, como son os cogumelos, e máis do mar. Bueno, nesta nova edición o que nos hemos preparado foi un lacón con grelos, pero preparado de distinta maneira. Logo que hemos feito foi un puré de patata, non vou dicir todos os ingredientes que leva o puré, pero sí, o que sí facemos é que dentro dese puré de patata leve todos os ingredientes dun lacón con grelos, o que é o lacón, o que son os grelos, o que é o chourizo e todo ese produto. Logo vai todo recollido nesa boliña. Son días de intenso traballo, pero os hosteleiros cualifican como moi positiva esta iniciativa. Sí, xa digo, eu sempre que me preguntan digo mesmo, para nós temos un cariño especial o concurso de tapas, porque, bueno, fixemos cambios no local, a nova oferta que arrancamos fai anos, e sei que é certo que fai que moita xente coñeza o que faz, entón sí que pómolo en valor e intentamos coidalo por ese respeto que lle temos aos clientes. E non soamente os hostaleiros, a cidade está encantada con este ponte de tapas, unha maneira única de descubrir novos lugares e os chefs que se agochan nas súas cociñas. Me parece una idea espléndida, nos invita a salir de casa, a conocer más profundamente nuestros locales y a disfrutar de la gastronomía de nuestros nuevos cocineros y cocineras. Bueno, me parece realmente algo súper interesante para muchos locales de Pontevedra, el poder conocerlos a través de la ruta. Normalmente solemos tirar hacia los mismos sitios y tener la oportunidad de, a través de este paseo por Ponte Tapas, ir conociendo otros locales, otras cocinas, y todo eso me parece muy, muy, muy interesante. Así que xa o saben, se lles gusta a gastronomía, tapear, pasar un bo rato ou queren desfrutar dos locais da cidade de Pontevedra, ata o 19 deste mes de novembro teñen unha cita nesta 10ª edición do Ponte de Tapas.